non existe unha vacante de fagot, non existe. Non existe agora, pero non existiu nunca. De feito, así o recolle pois un informe realizado polo Departamento de Persoal a petición do director da Banda de Música do ano 2014. Este informe leo literalmente: o posto de fagot e contrabaixo non existe, polo que a non existencia deste posto só permite contratación a través de contratación por programas temporais, non? Que é o que está a facer Compostela Aberta, igual que fixo o goberno anterior. María Antón, por favor, que solucións propuso o goberno anterior cando vostede era concelleira? Pois exactamente as mesmas que está a facer Compostela Aberta, porque o marco legal é o que é, non se pode modificar, non? Entonces, fago memoria, porque aquí a memoria, de verdade, penso que algúns concelleiros teñen que tomar vitaminas. Fago memoria e leo as contratacións que houbo durante o seu mandato. Contratacións que algunhas son por días, non por meses, non por 2 meses e medio, por días. A ver, un momentinho, que o teño por aquí. Contratación do BOE Corno Inglés do 3 de xuño do 2014 ao 12 de xuño do 2014. 9 días, cando vostede era concelleira. Contratación de percusión no 2015, de 3 de xuño do 2015 ao 6 de xuño do 2015, 3 días. Do 22 de xullo do 2015 ao 23 de xullo do 2015, un día. Se revisamos, sumamos as contratacións por programa que se fixeron durante o seu tempo de concelleira e sumamos as que fixemos nós durante o noso tempo de concelleira, non hai diferencia, señor Antón, non o hai. Así que, por favor, as leccións de suficiencia a Concellera de Acción Cultural creo que están fora de lugar, sobre todo porque a Concellera de Acción Cultural en todo momento fixo e tramitou as peticións de persoal que lle pasaron dende o seu departamento, pero atopouse pois ca Lei Montoro, ca súa Lei Montoro, ca do Partido Popular, atopouse que tiñan un problema para cubrir plazas, pois adoptou unha proposta temporal de contratación, non? Ademais, tendo en conta que, lamentablemente, non é só a banda de música no Concello de Santiago que ten déficit de persoal, non o é. O galla só fora a banda de música, só fora que o Concello de Santiago necesita 3 funcionarios na banda de música, pero a realidade é que nos últimos anos, onde ustedes gobernaron, por culpa da Lei Montoro, amortizáronse e suprimíronse máis de 60 prazas, en bombeiros, en policía, en brigada de vías e obras. Algúns departamentos non perderon 3 prazas, perderon 10. Entonces, creo que realmente deberíamos facer unha reflexión dos términos nos que se propón esta moción. Deberíamos reconsiderar, e así o pido de verdade, que se reconsidere como está proposta esta moción, porque non é un problema da banda de música, é un problema do Concello de Santiago de falta de persoal. Bueno, non só do Concello de Santiago, é un problema do desmantelamento das administracións públicas, da sanidade, da educación. Entonces, penso que deberíamos reconsideralo e sacamos de aquí pois, unha declaración unánime instando ao Goberno Central de que adopte outro mecanismo de vacantes para as administracións públicas, de que quita a tasa de reposición. A banda de música é un servizo prioritario, certo, o declarou o Partido Popular, servizo prioritario no 2014, sí, como a maioría dos servizos deste Concello. A maioría están declarados como servizos prioritarios aqueles que non están xa establecidos pola lei. Isto pode dar máis información ao Partido Popular porque foron quen os declararon servizos prioritarios, non? Pero o certo é que o fixeron con un objetivo, co mesmo que todos faríamos probablemente. O que pasa que non deixa de ser pois sorprendente que o faga o Partido Popular. O objetivo foi puentear a Lei Montoro, permitir contratación no Concello que, segundo a legislación Montoro, non sería posible. E non sería posible porque a legislación Montoro di cales son os servizos esenciales. Declárase servizo prioritario a banda de música, entón podese facer contratacións por programa ou o 50%, no caso da oferta do 2016, o 50% das xubilacións que houbo no 2015. O 50%, señores e señoras de corporación. No 2015 houve unha xubilación de músico, unha. Estou segura que non están a propoñer que contratáramos na tasa de reposición en ese cadro de persoal e oferta de emprego a metade dun músico. Estou segura, non? Eu penso de verdade que, bueno, ás veces hai cousas que son necesarias, pois unha unanimidade, unha unión política, cousas que
deben de deixarse de lado os intereses partidarios e, sobre todo, que debemos actuar con coherencia política con responsabilidade. E digo de coherencia porque é moi curioso que esta moción, xa o dixo o voceiro do Bloque Nacionalista, a presente o Partido Socialista cando, primeiro, no 2013, amortizou prazas de músico, 4 prazas, teño por aquí o informe, 4 prazas de músico amortizadas no 2003, cando non había unha lei Montoro, cando non había unha legislación que lle obrigaba a amortizar prazas de músico, as amortizou porque quiso. Entonces, agora, sendo coñecedores, que sei que son coñecedores, porque os teño en boa estima profesional, sendo coñecedores do marco legal que hai, sendo coñecedores de que a única opción que hai é unha contratación por programa de forma temporal, que fan esta utilización, esta demagoxia, en certa forma, sendo coñecedores, ademais, que as necesidades do Concello en persoal non son só da banda de música, pois, de verdade, o sinto, pero non me parece de recibo, non. Criticouse a Compostela Aberta por moitas cousas, criticouse por cousas que, ademais, teñen unha resposta técnica, non, e así están recollidos nos informes técnicos. Criticouse a pesar de que a bolsa na que se fai a contratación por programas, a bolsa orzamentaria, incrementámola para poder contratar máis persoas por programa, para, buscar unha solución a esta sangría que está a acontecer no Concello, non? Pola legislación estatal.